Proxecto Galicia é un proxecto iniciado fai máis de 25 anos e que naceu ca vocación de contribuir dunha maneira moi eficaz ao fortalecemento de Galicia. O que pretende o Proxecto Galicia é aportar un coñecemento profundo da realidade galega desde todos os ángulos posibles. No? E a idea xurde porque estuve moito tempo en Euskadi. Para min a defensa dos valores vascos era tan forte, eu via tan débil o galego que a mí me parecía que como estando no mundo do libro, como editor, eu tiña que aportar algo. Empezamos primeiro por dividir Galicia en 10 pilares nos que creemos que se asenta a súa cultura e a súa identidade. Empezamos pola historia, porque nos parece que esa frase tan utilizada que dice que os povos que non conocen a historia están condenados a repetila, é certo. Eu estou super orgulloso porque están nas universidades máis importantes do mundo. Vos entrades agora na Biblioteca do Congreso dos Estados Unidos e ali está o Proxecto Galicia. Na Universidade de Harvard está o Proxecto Galicia. Estamos traballando xa na Galicia do exterior, na emigración. Non se pode entender Galicia se descoñecemos 200 anos como mínimo, hasta algúns máis, en donde os galegos estábamos por todo o mundo. Timos ahora mismo 60 volúmenes, acabará con 65. Eu vou todos os anos a Frankfurt, intento estar ao tanto das mellores publicacións europeas. E non ten unha obra deste tipo en ninguna región autónoma de Europa. Tú sabes o traballo que dá todo isto. E cando ves ese libro, que ten o mellor 1000 fotos, pero para que facer esas 1000, fixéronse 40 ou 50 mil. E o ves feito, de verdad. E algún colaborador meu me dice, pero é que ti emocionaste como se fora o primeiro libro. Pois é que me emociono, porque me sigue parecendo que é casi imposible que ainda hoxe seamos capaces de fazer ese libro. E o galego sigue sendo, de cada 100 volumes, un 55 aproximadamente son galego, vamos, a demanda en galego, e un 45 en castelano. Entón, eu creo que sí, que o galego aí parece que lle demos unha carta de maioría de edad. Ben falado. Animal ao que lle gusta moito cazar ratos. Gato. O que non ten razón acostuma a ser o que máis berra. Mas como sabes? Nos anos 50 do século pasado, que foron heroicos para a cultura galega, apareceron importantes proxectos editoriais, pero chocaron non tanto coa dificultade económica, canto co feito de que Galicia, en moitas especialidades, non estaba suficientemente descrita ou con suficiente rigor científico. O Concilio Vaticano II de 1965 admitiu as linguas modernas na liturxia e isto provocou un debate social incluso no mundo civil que fixo que moitas facultades universitarias centraran a súa investigación na realidade de Galicia. E isto fixo que nos anos 80 a realidade galega estaba xa perfectamente descrita desde o punto de vista científico en case todos os ámbitos. Por iso aparecen as diferentes enciclopedias. A novidade do proxecto de Hércules de Edicións foi facer non tanto unha enciclopedia alfabética canto unha enciclopedia temática redactada polos mellores especialistas e cun acompañamento fotográfico de moita calidade. Fixeron moi ben en poñer a cultura como columna vertebral da nosa identidade porque iso permitiu-nos ver o que somos. E se sabemos o que somos, sabemos o que podemos aspirar a ser. Agora,